Señor Lago Álvarez. Non me toca, lle toca ao Partido Socialista, ao Grupo Socialista. Non tenemos preguntas. Non teño. O Grupo Socialista, cando quere preguntar algo, pregunta directamente. Bueno, fai ben. Non ten que esperar o pleno. Está no seu dereito. Con la televisión. Con la televisión. Yo lo pregunto donde quiero yo. Fai un mundo de ben. Porque ya a esta edad ya puedo hacer lo que quiera. Hombre. Gardemos las formas, por favor. Hombre. Gardemos las formas, por favor. Señor Lago Álvarez. Eu ando aos poucos, alcaldesa, porque parece que aquí son... Non me quero chamar cheiño, pero, bueno, mire, contestoulle unha resposta ao Partido Popular acerca dun tema pendiente de contestar do pleno anterior. Eu voulle a pedir novamente, o que lle pedín no pleno de febreiro, que quedou en contestarme en marzo. En marzo díxome que se había olvidado. Estamos en abril e aínda non se me contesta. E non lle pedí ninguna cousa. Pois repítamo, porque se me olvidou que non sei. Pero é que, alcaldesa, destendámonos un pouco, como se di. Fai tempo que lle ofrecí unha agenda, díxome que non, que xa tiña agenda bastante. Teño unha moi bonita. Teño unha moi bonita que me regalou unha persona que me quere ben. Eu utilizo millores. Eu a quero ben, personalmente a quero ben. Políticamente, bueno, estamos como estamos. Non pasa ren, mire. En febreiro preguntaba polas reclamacións que se lle fixo aos vendedores ambulantes de cantidades dos anos 2024 e 2025. Con todo o respeto e con todo o cariño, que non necesitaba saber canto o que era de cada un, o conxunto da cantidad que se estaba reclamando a esos. En este pleno vin, pero quero saber por onde arrancou a cousa, que algún, pois, se lle permite, me parece moi ben, pagar en 3 veces, unha cousiña, outra, bien, facilitarlle a vida a quen ten que andar polo mundo adiante para ganar o pan de todos os días. Pídolle, por favor, que é do máis sencillo, por parte de tesourería, por parte de quen corresponda, esos números tennos que ter no sitio. Tenos que ter no sitio, vamos, de alguma maneira, non é unha cousa inmensamente complicada. Señor Lago Álvarez, de verdad, para que non se me olvide, porque así o luns xa lle pido á persoa que está ocupando a tesourería que mo faga. Exactamente que exercicios quere e que cantidades quere. Quedou moi clara, os exercicios do ano 2024. Por favor, recórdemo, que non apuntei na xenda. Máis papeles, si levo toda a semana que me coce a cabeza con tantos artículos, me coce a cabeza. Teñamos paz, bien, non pasa ren. E non me vai dicir? Díjamo. No, 2024-2025, se quedou claro. Cantidades pendientes de cobro, verdad? Sí, nada máis, non necesito saber nin quen non, nin tan, simplemente o total das cantidades. Porque supoño que unha parte delas, non é debatir con isto, pero unha parte delas irán a, como lle chamamos, aos remanentes de sobrería, aos saldos de dudoso cobro, etcétera. Entón, quero saber como se incrementa eso e de que maneira. Manolo, está continúo, se me permite. Teléfono. Que? Nada, que son o que sea, non pasa nada. Nada, é igual. Non lado. Eu que sei, que non me entero. Eu despertei. A ver, alcaldesa, podo continuar? Continúe. Vamos a ver, non pasa ren. Como di no lugar, non pasa ren. Bien. Decreto 259-2026, nomeamento de secretario accidental, que según vexo, decreto 2 que hai que solicitalo mes a mes. A miña pregunta é moi sencilla. Si teñen solicitado a Dirección Xeral de Administración Local o nomeamento dun secretario para o Concello. A plaza está vacante, está asignada como vacante. Pero a lista do eido local tamén é a que me refiero aos interinos que estuvo mandando hasta agora. Os que poden mandar son os que aparecen nas bolsas. Son os que poden mandar. Na lista de secretaría de entrada, que a que nos corresponde, hai unha persoa de Lugo e outra de Pontevedra, non hai ninguén para Coruña. Pero, perdón, alcaldesa, en todo caso, se solicitouselle formal e administrativamente a Dirección Xeral o nomeamento de un secretario interino. Non se solicitou porque non hai xente na bolsa. Hai que petar sempre nas portas.
Como? Que hai que petar sempre nas portas, independientemente se hai ou se non hai. Non che poden mandar xente que non hai en bolsa. Nos Hai que sí que chamamos por teléfono, andamos co tema de secretarios, interventores e tesoureiros, andamos entre os concellos intentando roubarnos uns ás outros. Pero non hai persoal. É difícil, Continúo no mismo, pero vamos, xa se dá por contestado. O decreto 281 deste 2026, no mes da Tesoureira Occidental, a doña que foi, e vou preguntar, que xa está contestado, si teño solicitado a Dirección Xeral de Administración Local o nomamento dunha tesoureira, etc. Tanto do mismo, verdad? Mire, eu antes de solicitala chamo directamente a Dirección Xeral e son eles quenes me informan se hai xente en lista ou non e si ten sentido que a solicitemos ou non. Son eles os primeiros que din. Insisto que hai que Porque petar. en canto tivemos a baixa de tesourería, o primeiro que fixemos foi chamar a Dirección Xeral e dixeronnos non hai ninguén. Non solicitedes que non hai ninguén. Bien, continúo. Bueno, como tantas veces no decreto de convocatoria deste pleno, que se di que se dá conta das resolucións contrarias aos reparos formulados pola intervención municipal. Volvo a insistir que eu non vin como asuntos vin os decretos, unha cousa e outra, pero non vin esos reparos. E me gustaría velos, a ver cal é o fundamento, porque a estas alturas de execución do presuposto prorrogado para a execución, andar con problemas de reparos, supoño que os reparos serán porque determinados gastos non teñen consignación presupostaria suficiente para tal, supoño. Non, eses reparos non se poden levantar así tan fácil, Un reparo de un gasto que non ten consignación presupuestaria non se levanta tan alegremente como dándolle a firma para diante. Xa lle digo que a inmensa maioría dos reparos, por non dicir todos, son porque non se fixo a tramitación administrativa previa completa da factura a pagar. Insisto, alcaldesa, en que me gustaría ver polo menos a ver como se escribe eso, e aprender, eu estou para aprender sempre. Bien, non lle vou falar da relación de bens inmobles da entidade, que xa será o que sea. Bueno, vou por partes. Os entrego disposto dos xuntos para non molestar. Camiño se anduvo por un lado e por outro, se fixeron cousas bonitas de limpieza, etc., pero quedou algo, en moitas partes, por facer e por acontecer. Concretamente, no camiño do Mariolo, en Tal, cuberto de ervas a tope. Se o facemos así, xa quedan ordenados. Faláballe, si vou ir por partes, sí. En Esteiro, Espello de Esteiro, vou aportar unhas fotos, Costa de Creo, que a primeira baixante, non acordo ahora mismo como se chama, necesidade de un espello. Explicouse no último pleno, de plenos anteriores, cando lle falei de un espello en Tal, ou falei de un espello ali en San Francisco, que había que pedir permiso. Efectivamente, fun a comprobar se había que pedir permiso, e hai que pedir permiso. Un espello de unhas condicións normales entre 50 e 70 euros, máis poñer o varal, máis a colocación, non é ningún escándalo. Solicitud de espello para este sitio. Mesmo na costa, na primeira baixante da costa de Creo, non sei como lle chaman eso. É un camiño bastante grande. Mais, volver a recordarlle, hai máis espellos, sí. O espello de Tal, nas Cambadas, na baixada das Cambadas, e o espello de Louro en San Francisco. E continuo. Me chaman de Esteiro, unha cousa bonita que tamén hai en Muros. Moi concretamente en Muros temos un sitio que chaman a Moncloa, onde os jubilados se sentan, falan das súas cousas, opinan, estupendo. E parece que en Esteiro tamén existe. Esteiro tamén existe. E me mandan unhas fotos, tapei a cara da persona que ali non se barre nunca, nas aceras do Muelle.
Miña pregunta foi se as aceras son do Concello, o camiño é de quen corresponda, da Xunta de Galicia, de Costas, bueno, perdón, de Puertos. E lle paga un rogo moi concreto. Dicir, trátase de persoas maiores, persoas que merecen todo o noso reconocimento e todo o noso apoio canto se poda prestar, que en algún momento, algunha vez ou varias veces ao ano que hai que facelo, que se vaya a barrer, que se lle barra ao sitio. Xa traballaron con tempo abondo e ahora mismo descansar, platicando ou predicando, como eu lle chamo, que tamén é importante. Bien. Isto está, Manolo? Non, hai máis, hai 5 ou 6 destas cousas. Bien, me preguntan acerca, sigo un esteiro. Escrito, remitido pola Asociación de Carrilanas de Esteiro. Non é que faga moito tempo, moito, me entregado o 13 de abril deste ano 26, donde se nos di, motivo da celebración do 36 Grand Prix de Carrilanas, festa declarada, etc., solicita formalmente do Concello o convenio de colaboración económica para combatar. Manifestamense manifestado moitas veces de forma moi oportuna en favor este pleno, en favor da Asociación de Carrilanas. Conozco do plazo que se ten para contestar, pero na medida do posible que son cartos que están no presuposto prorrogado. Xa se iniciou o expediente para preparar o convenio. Sí. O convenio é tanto do mismo de anos anteriores, non hai nada... Non, pero para preparar o convenio hai unha serie... Hai un papeleo que hai que facer, non é simplemente chegamos, firmamos e tiramos para diante. Non, xo sei. Hai que abrir un expediente e elaborar toda a documentación, eso xa se comezou. Vaiselle contestar rapidamente. Tanto co de Carrilanas como de Castelo Rock. Comezouse cos dous. Vaiselle contestar rapidamente a Carrilanas e a Castelo tamén neste caso. Xa está aberto o expediente para facelo. Pero ten que ir á exposición pública, ten que ir a algunha consulta médica, esos expedientes, é que non lle encontro... Son convenios que están aí que pim pam pam. Cambiarlle fechas, cambiarlle datas, ou se alguén ten, algún destas asociacións ten un interés particular en que conste esta acción. É que non é cambiar fechas ou cambiar datas, hai que dicir que pagos se van a efectuar, hai que consignalos na partida orzamentaria, da forma da que se fan os convenios, eses en concreto, tanto de Carrilanas como de Castelo Rock, hai que facer un traballo administrativo antes de firmar. E ese traballo, fixeron a solicitude a semana pasada e estáse facendo o traballo administrativo. Dígollo porque que, de feito, a semana pasada firmáronse xa as providencias para comezar co expediente. Vale, moi ben. Insuela, Esteiro. Insuela Esteiro me aporta unha foto que isto parece un vertedeiro de non sei que cousas. Vamos, é dicir que non ten moita xustificación. É dicir, isto, sacalo do sitio, limpiar o sitio, porque non está ben. Non está ben. E volvo a insistir no que lle dixen algunha outra... É xustamente na entrada, ao lado da casa de... Sabemos de que contenedor fala. Bien. Que está vertendo todo o río. Que hai que ir pensando, xa o pedín en algún pleno, hai pensando en crear un punto limpio en Esteiro. Bien, volvo co polígono. Falei no pleno anterior de todo que se lixo que se está, de terra, que se está depositando no sitio, etc. Vexo que medianamente algo se sacou, pero hai que sacalo todo. É dicir, non sabemos, eu non sei de quen está tirando aí ese refugallo de obra, máis acompañado de limpiar as aceras. E lle vou recordar, debe usted conocer, legislatura de 2011 a 2015, firma de convenio Consuelo Empresarial do Atlántico, que é responsabilidade do Concello. Isto é un montón de cousas, hasta que non se venda a última parcela.
Señor Lago Álvarez, temos un problema serio co depósito de escombros. Estamos facendo todo o que está na nosa man para evitalo. E así foi que a semana pasada detectáronse, ademais estamos tendo moita colaboración veciñal e máis de outras entidades, detectáronse un montón de vertidos bueno, non se puido identificar o 100% a quen nos fixo, ou non se pudo probar o 100%, pero sí que se puido facer que o retirasen, que ao final é casi que o máis importante. Non chegamos a todo, llevo a verdad, porque hai moita falta de civismo en certas persoas. Por sorte non son a maioría, pero sí que hai. Está sendo moi complicado, estálle supoñendo un custo tanto en persoal como económico ao Concello moi elevado retirar os depósitos de lixo e os refugallos que se deixan todo por aí. Sen ir máis lonxe, direille que cando foi do Trail Cova da Bruxa tivemos que ir quitar neveras do medio do monte. Que eu pregúntome, para cargalas hasta o medio do monte non chegarás antes ao punto limpo, pero non, ainda hai quen vai tirar as neveras ao medio do monte. Pero ese é o panorama que temos, por desgracia. Bien, continuo, e vou rematando. Hoxe ven un artículo no periódico, e xa tiña preparada esta pregunta acerca das praias de Muros. Bien, todos os anos, pois a Xunta de Galicia, o departamento que corresponde, saca un rexistro de aguas de baño de Galicia, sección aguas de baño, incluídas no censo de zonas de aguas de baño. Bien, facendo, nombra un lote delas, nombra, en este caso, é o ano 2025, hoxe fala, pero non o din topado, se estaba xa o 2026. Me pregunto dúas cousas. A primeira, das praias, as praias que aquí nombra 20 praias, mas unha máis que ven sendo a Praia do Virxen do Camiño, que dixe, hoxe a boa noticia é que prácticamente, entre comillas, pois está recuperada para o baño. A primeira pregunta, as playas, por exclusión, as playas que non se citan, que hai un lote delas, por exemplo, Cabanas, aquí non cita. Por exemplo, o caso de Esteiro, cita Parameán, pero non Ertón. Por exclusión se pode entender, entre comillas, que non están aptas para o baño. Non se refire a iso. A Xunta ten a súa división de augas de baño e en moitos casos para a mesma praia hai 2 nomes e hai outros que para 2 praias que están próximas hai un único nome porque se considera unha única masa de auga, por chamarlle de alguna forma. Non quer dicir que o que non aparece aí este mal. O que está mal, pon que está mal, que de feito é o que pasa a cada Virxe do Camiño. A clasificación ou a diferenciación que fai a Xunta das praias non se corresponde ao 100% a que facemos nós como veciños ou a que fai a toponimia do Concello. Entón, eso é o que a Xunta considera praias. En Cabanas, por exemplo, non lle chama praia a Cabanas, pero sí que lle chama praia as masas de auga que están ao lado de Cabanas. Entón, Cabanas queda tamén incluída. En Cabanas tamén se fai análise de auga, si ese é o que quer saber. A todo... De feito, si se fixa, vai aparecer San Francisco 1 e 2, por exemplo. Xa, cando son 4, pero bueno. Despois está o Espadanal e a Bouga. Podolle rogar que con este censo, co censo novo que deberon publicar estes días, pero non topei, dirixirse ao departamento que corresponda para que analice o resto das aguas e sen incluídas como excelentes, se é o caso. Non me entendeu. Analízanas. O que pasa é que a nomenclatura que utilizan eles non se corresponde ao 100% coa nosa. Nos
Para nós Bornalle ten 4 nombres distintos, por chamarlle de alguna maneira, dependendo de en que zona de Bornalle estés. Para eles non. Para nós hai calas que son distintas. O Salto e a Area Trija aparecen na mesma aí. E nos chamamos a unha ao Salto e a outra é a Area Trija. Pero están as dúas analizadas, porque aparecen as dúas na agua de baño, creo que é de Ventín. Aí dixo yo de memoria, pero... Bien, vale. Para as de Muros lo tengo, vamos a ver. Voulle preguntar, se presentou o recurso con respecto á sentencia obxecto da moción non aceptada, presentouse recurso de casación? Non. Non se presentou? Non. Vale. Bien. Bien. Reclamación dos ambulantes do Teño. Sí. Iballe falar do pleno anterior con outro tema. Número 11. No pleno anterior faleille do decreto polo da asignación aos grupos políticos, etcétera, etcétera. Entonces, usted me dixo que había sido un error, que tumba que tal, que estaba mal o ano, unha cousa con outra. A todo, eu presentei un recurso de reposición, que xa acabou o plazo. E a todo, ben, non contestado e non aceptado. Claro. Non lle contestamos a vostede o recurso, pero dixamos os partidos que tiñan que devolver os cartos, porque sí que é certo que se computou o ano 2026. Bien. E cando erramos... Bien. Bueno, non lle pedimos que devolveran os cartos, pedimoslle que justificasen o gasto. Ben, vale, eu devolvinos. Vale. Sí, non sei, bueno. Recibíronse, verdad? Supoño que... Sí, de feito comentou nos intervención que se devolveran. En todo caso, ou creo que se... o propio lle rogo, estamos a tempo de todo aínda, un decreto deixando o decreto de asignación deixando sin vigor. No, pero primeiro hai que abrir expediente para facer revisión, porque os cartos están ingresados nas contas. Os cartos ingresáronse efectivamente. Sí. Había un informe de intervención favorable que era favorable a ese pago. De feito, asegúrolle que eu con todo o jaleo que está vendo co dos grupos políticos non firmo a asignación de grupos políticos e ali non pon favorable. E poñía favorable. É certo que coa presentación do seu recurso abreuse de oficio ou, bueno, non de oficio, abreuse un expediente de consulta e requiriuselle aos grupos políticos que xustifiquen o gasto. Se os grupos políticos o teñen o gasto feito a día de hoxe, poden xustificar xa. Bien. Vamos a ver, continúo acabando xa. Asignación a grupos políticos xa está. Faláballe do pabellón de Esteiro no pleno anterior. Volvo a preguntarlle ahora mismo. Sanou o que tiña que facer o proxecto? Sí, temos o proxecto recibido e traerémolo, como nos informaron onte mesmo, que este ano a Diputación no post adicional vai incluir 550.000 euros para muros, se non me digo yo de memoria, pero é ou 550 con algo. Entón, un dos proxectos que se traerá será precisamente a cuberta do pabellón de Esteiro. Bien. Como di no lugar, Dios lo dé polas Sáharas, que é importante. Non lle vou falar de modificar a ordenanza do mercado, nin o regulamento do camping da Bouda, xa se preguntou. Con relación á relación RPT famosa, no último pleno dixo que ao día seguinte iba a ter unha mesa de traballo, unha mesa sindical, de unha maneira. Avanzouse algo neste tema? Pois sí. Tivemos a mesa, a verdade é que temos que dicir que foi unha mesa moi productiva. Sí que é certo que saíron certos problemas con algunha das prazas que, son prazas que estabilizaron dunha determinada maneira
pero estabilizaron como non deberían, porque se lle exixía unha titulación superior a do grupo que se lle asignaba. Entón, correxir eses problemas, pois, non é a cousa máis fácil do mundo, pero hai que correxilos, xa que se fai a RPT nova, todos eses problemas que veñen de atrás, veñen arrastrándose de atrás, hai que intentar subsanalos e que quede o máis xusta e adecuada á realidade que se poida. Pero bueno, agora mesmo prácticamente o documento está listo, queda, digamos que, revisar cuantías económicas que de verdad estén ben postas co que se corresponde cos orzamentos do Estado e cos orzamentos do Concello para poder presentar yo ao comité. Última pregunta e remato. Acerca da auditoría do Consello de Contas que estuvo, ou están, non sei, elaborando das contas do Concello, xa non sei ni de que fechas. Algunha resposta? Non chegou ningunha resposta. Ainda non chegou nin sequera a fase de... Delegación? A fase de alegación. Ainda non chegou nin eso. Ainda non chegou. Non. Nada máis por miña parte. Moitas gracias. Ben, pois, se non hai nada máis, agradecemos a asistencia de todos. Sí. Agradecemos a asistencia de todas as persoas que ven hoxe. E, sen máis, levantamos a sesión. Boa noite. Boa noite.